Quería recordar ao povo palestino que está sufrindo un xenocidio polo Estado sionista de Israel. Quería un aplauso para o povo palestino. Penso que é importante porque nós estamos aquí neste 50 aniversario do asesinato das últimas vítimas do franquismo. O que aquí aconteceu na Galiza a partir do ano 36 foi un xenocidio. Entón penso que temos que ter solidaridade con todos os xenocidios que están acontecendo no mundo, e principalmente con Palestina, que é o que está acontecendo no noso tempo. Por que estamos aquí hoxe? Moncho Roboiras foi nado en Imo, no concello de Dodro, mas estudou o bacharelato aquí en Teis. Comezou a traballar a súa militancia política e sindical nesta cidade. Dentro de 3 días vai ser o 50 aniversario da súa morte a mans da policía franquista. Foi asesinado o 12 de agosto de 1975 cando escapaba da policía en Ferrol. Para nós a memoria non solamente se trata de facer homenaxes, sino que é unha ferramenta necesaria. Neste sentido quería recordar unhas palabras de Rodolfo Walsh sobre o cordobazo argentino no ano 69. Di: as nosas clases dominantes sempre procuraron que os traballadores non teñan historia, non teñan doutrina, non teñan heróis nin mártires. Cada luita debe comezar de novo, separada das luitas anteriores. A experiencia colectiva pérdese, as leccións esquécense. A historia aparece así como propiedade privada e os seus donos son os donos de todas as cousas. Tamén queremos ir contra a idea da memoria da derrota. Esa advertencia ás novas xeracións excesivamente cautelosa sobre as consecuencias que trae unida toda a loita por transformar de raíz esta orde social profundamente injusta e desigual. Neste relato, entón, remátase por negar toda a posibilidade de voltar a luitar contra este tema opresor se non se quere sufrir as consecuencias. Establece a idea conservadora de que as xeracións pasadas, como moito, poden ser rememoradas como vítimas, e a súa luita fica fixada como unha lembranza, non como un exemplo que poida iluminar o futuro. Para nós, como dicía, a memoria é unha ferramenta necesaria. Lembrar os combates dos oprimidos do pasado é necesario para extraer leccións de vitorias e as derrotas, para prepararnos para un novo triunfo, para loitar por unha sociedade sen explotación e sen opresión. Agora dou paso a Xavier Morera, presidente da nosa asociación, que vai dirixirnos unhas palabras.